A partir do que hai dentro, imos imaginar a quen pertenceron historias de cambios, de despedidas e de novas vidas. Hoxe imos imaginar que foron os momentos que puderon vivir. Na hora de pôr a mesa, éramos 5. Sorpresa! Fixemos unha torta. Si, xa tardabas. Aboiña, eu tamén se traio cousas xeniais. Un calcetíns. A Lana, moi triste, decide seguir a luz do seu faro e emprende o camiño para xuntar de novo os anacos e restablecer a unión de todos os celtas. As bombas non teñen memoria, nin os seres que as cultivan. As bombas non teñen memoria cando os seus ollos estouran e os latesos esnaquidan. E os que son nenos non medran e os que foron nenos morren. Levo tan só uns 3 días. Meu pai pediu traslado e viñamos os días. Non sabía que tocaba na flauta, que tocaba tocas? Levo xa 4 anos. Antes tocaba con meu irmán, pero agora non podo. Xa, entendo, non fai falta que me contes. E iso que sempre estiveches aí. Realmente. Ao alcance da man. Como esperándome. E só tiven que dar un paso. Fases del plan de Filipo. Desculpa, molestamos. Ensayamos aquí os xoves na hora do recreo. Non, en absoluto. Despois vou de pancho, tómate de camarero, non sei ben o que lle vou tomar. Non importa moito o que tome ou non tome, porque a topa vai caer igual. A mí que máis me dá, hoxe invito a Fran. Martín, encargaste da suxeición? Sí, calculei este acordo usando a lei de Ortega e Gasset. Non vai haber fallos, está perfecta. Insisto, estamos sendo vítimas da desinformación. xa lo sabemos. Bueno, está a piques de chegar. Listos? Sí, a verdade sairá a luz. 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 Eu xa acabei a redacción, agora estou rematando o debuxo. Vai dun dragón que no canto de botar lume pola boca bota un arco da abella. Non parece moi útil, non? Pero de cor, a que falta fai un pouco de cor. Iago, fixeches a redacción? Pois xa que o dis, facer, as fixen, pero... Déixate de lerias. Anxo. Nas cascas dos ovos facía un omelete. Para tomar baño usaba o retrete. Agora pasou xa, e non hai paragüeiro que o arranxe. E é mellor calar por si acaso, por si volven e preguntan e che din: veña vostede connosco, que cho poden decir, e te levan, que te pode levar. Ana, temos que falar. Non temos nada do que falar. Ana, por favor, escoítame.
Queres que te preste as miñas lentes? Son estéreo de 4K. Arda. Mellor deixo as miñas, só non te coa que son envolventes. Grazas, pero non as preciso para nada. Mostrar un lugar y hablar de otro lugar, por ejemplo. O mostrar un espacio y contar cómo se habita ese espacio sin estar... Narrando. Sin estar narrando lo que se ve.